A 10ª edición do certame de curtas Alberto Romero xa está en marcha. A Mancomunidade Barbanza Arousa e a Asociación Alberto Romero renovan o seu convenio e presentan as novidades dun concurso que cada ano medra en participación e que aposta pola creatividade, polo audiovisual e polo territorio. O certame de curtas Alberto Romero celebra este ano a súa 10ª edición, un evento consolidado que combina creación audiovisual, formación e promoción da comarca. Dende a Mancomunidade destacan que o concurso encaixa de cheo na súa estratexia turística. Dende a Mancomunidade estamos encantados e encantadas de colaborar, porque, isto supón e forma parte da nosa estratexia para desestacionalizar o turismo e tamén para apoiar ese sentimento, esa identificación co noso xeodestino, con Barbanza Arousa. O certame mantén as 5 categorías habituais: primaria, secundaria, diversidade funcional, libre e Barbanza Arousa, con premios de 300 e 600 euros. Unha das grandes novidades deste ano é a apertura da categoría de secundaria a centros educativos de toda Galicia. Unha novidade importante que temos este ano é que a categoría de secundaria se abre esta vez para centros educativos de secundaria de todo Galicia, porque, era algo que se viña pedindo dende centros de outras zonas de Galicia, entón, pois adoptamos esa novidade nesta edición. A categoría Barbanza Arousa estará este ano adicada á natureza da Serra do Barbanza, unha aposta pola posta en valor do patrimonio natural e cultural da comarca. E entre elas teremos tamén a categoría Barbanza Arousa, na que os audiovisuais que formarán parte estarán rodados e estarán potenciando toda a nosa cultura e o que é a idiosincrasia do que é Barbanza Arousa. O período de inscripción está xa aberto ata o 28 de febreiro e as bases poden consultarse na web do certame albertoromero.org. Ademais, continúan as actividades formativas en centros de secundaria e diversidade funcional a través de talleres audiovisuais impartidos por profesionais. Este ano estamos realizando actividades orientadas a alumnado de secundaria e máis de centros de diversidade funcional. Son talleres audiovisuais que se ofrecen de maneira gratuita para os centros, e imparten as nosas profesoras colaboradoras que son profesionais do sector. A gala final, como é tradición, terá lugar no mes de abril e nesta edición celébrase na Pobra do Caramiñal. Dende a Mancomunidade Barbanza Arousa, o presidente resaltou a verdadeira importancia de volver a asinar este convenio. Si asinamos este convenio unha vez máis é porque non só compartimos os valores da asociación, sino que ademais compartimos tamén a finalidade deste certame, un certame que por un lado achega fundamentalmente aos rapaces e rapazas, pero non só, pero de maneira particular aos rapaces e rapazas de toda a comarca e de máis alá, o ámbito audiovisual, a creación audiovisual, fomenta neles a creatividade, o traballo en equipo e, ademais, tamén aborda outra serie de problemáticas e tamén ilustra nunha serie de valores. A organización anima a centros educativos, colectivos e creadores de Galicia a participar nun certame que xa é unha referencia na promoción do audiovisual e na posta en valor da comarca do Barbanza.